Saído ao litoral despois de consultar xuntos a táboa de mareas e elixido o momento de baixamar. Lembrade levar bolsas pequenas, cámara e calzado adecuado. En parellas, recolled as algas, concretamente, 2 verdes, 3 pardas e 3 vermellas. Cada estudante gardará as súas mostras para o seu propio algari. Lembra facer fotos a estes e outros exemplares. Lavade nunha bandexa as algas con auga de mar ou doce. Colocade noutra bandexa un exemplar ou varios. Mergulla a cartolina e sitúa os exemplares ou exemplar enriba. Logo retira. Estirade ben a alga cun pincel ou agulla e cubride cun trapo de algodón. Colocad as mostras entre papéis absorbentes, por exemplo o xornal, cun peso enriba. Cambiade, a diario, as follas de xornal intercaladas ata que estean completamente secas, sen retirar os trapos durante o proceso. As vermellas adoitan quedar pegadas á cartolina, as demais pódense fixar con cinta adhesiva. Engadid unha etiqueta e organizade as vosas mostras nunha carpeta ou caderno.